Pois aí, si que vamos por levantar o Festival das Letras Galegas, o que son as actuacións aquí no escenario. Podedes, ainda, todo o que teñen os nenos e as nenas feitas, vedes que hai un montón de cousas expostas, como son a guía de árbores, e nada, esperamos que o ano que ven nos vexamos en algún festival. Damos vos as gracias a todos. Muy bien.